Sin movilización no hay solución. Rosa, amiga, o povo non te olvida. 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 Andrea, suministro,
políticas son las terroristas, las fuerzas políticas, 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 terroristas. se vote un ministro, Envía suministro. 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 se vote un ministro. Envía suministro. Manifesto contra a pobreza enerxética. Aquí en Vigo, movementos sociais, sindicatos e forzas políticas saímos unidos á rúa este 21 de decembro para pormos fin a tanta injustiza. Dende o estampido da crise de 2007, a pobreza enerxética converteuse nun problema social e económico principal que ven sumarse ao desemprego e á reducción de salarios. Coidamos que a cifra de cortes por impagamento pon en evidencia os índices alarmantes de pobreza enerxética que se sofren en todo o Estado. Pola contra, en 2013 ascende a 5.896 millóns de euros o beneficio neto do oligopolio conformado por Iberdrola, Endesa e Gas Natural Fenosa. Vouno repetir, en 2013 ascende a 5.896 millóns de euros o beneficio neto do oligopolio conformado por Iberdrola, Endesa e Gas Natural Fenosa. Entidades que veñen de subir o recibo da luz en novembro deste 2016 e acumulan xa 7 meses consecutivos de incrementos, o que representa
unha suba media por fogar do 27,8%. Temos que saber que a pobreza enerxética afecta 100.000 fogares galegos, o que significa que unhas 300.000 persoas teñen dificultades para afrontar as facturas da luz. E no resto do Estado son máis de 4 millóns os individuos afectados por esta lacra. As causas que producen a precariedade enerxética van dende a diminución dos ingresos nos fogares pola crise, a calidade insuficiente da vivenda no referente á dotación enerxética, e xa non falemos dos sectores da poboación que sobreviven en infravivendas. Por outro lado, estarían as tarifas elevadas e o progresivo aumento do prezo da electricidade, pois dende 2006 as facturas subiron máis dun 70%. As consecuencias son nefastas e pasan polo risco de endevedamento coa conseguinte desconexión do subministro, a ruína dos edificios, o malgasto de enerxía e, por suposto, temperaturas inadecuadas na vivenda que inciden na saúde física e mental, por non falar da morte prematura de persoas de terceira idade. Ante esta situación, as solucións arbitradas pola Xunta son ineficaces. Para nada se fai responsável a Xunta das facturas non pagadas ás empresas suministradoras, a pesar dos seus enormes beneficios. Polo seu lado, a única medida de carácter estatal é un bono social que é estrutural. Por riba, esta axuda é ineficiente, pois o número de fogares en pobreza enerxética non deixa de medrar, xa que as tres grandes compañías cortaron a luz a máis de 650.000 fogares no ano 2015. Repetimos isto. As grandes compañías eléctricas cortaron a luz a máis de 650.000 fogares no ano 2015, o que deixa fora 2/3 partes das persoas afectadas e o tempo que se subvencionan os fogares con rendas altas. En Galiza, o pasado ano, houve moitas iniciativas sociais que reclamaban unha solución á pobreza enerxética. Mocións nos concellos e mesmo unha iniciativa legislativa popular no Parlamento galego, promovida por unha central sindical apoiada polas grandes cidades e dúcias de concellos. Iniciativas parecidas leváronse adiante no Congreso de Madrid ou mesmo na Unión Europea. Reclamamos, en fin, o cumprimento das normativas nesta materia que se recollen na Declaración de Dereitos Humanos e nas leis da Unión Europea. Teñen que finalizar os cortes de luz ás familias con problemas económicos. Queremos, por fin, os abusos que afectan un servicio esencial. Exigimos, por tanto, que o Goberno regule unha tarifa asumida, a que poidan acollerse todas as persoas consumidoras e unha auténtica tarifa social para familias con baixos niveis de renda. Por lo tanto, exigimos o seguinte. Primeiro, prohibición legal de todos os cortes de luz a familias con problemas económicos. As eléctricas deberán dirixirse á Administración para comprobar a situación das familias que non abonen seus recibos. Se sofren vulnerabilidade económica, non poderán cortarlles o suministro. Non poderán cortarlles o suministro. E o custo será asumido polas compañías. Segunda, a fin dos abusos tarifarios, o remate dos abusos tarifarios.
Aprobación dunha tarifa asequible, regulada polo Goberno, a que poderán acollerse todas as consumidoras e consumidores na súa primeira residencia. Terceira, creación dunha auténtica tarifa social, sustitución do actual bono social por unha tarifa de reducida contía dirixida ás familias con baixos níveis de renda e sufragada polas eléctricas. Cuarta, recoñecemento e devolución por parte das grandes eléctricas dos 3.500 millóns de euros que cobraron indebidamente en concepto de custos de transición á competencia, CT. Quinta, auditoría do sistema eléctrico. Realización dun análise dos custos do sistema desde que se puxo en marcha a liberalización do sector, co obxecto de determinar o prezo real das tarifas eléctricas. Sexta, aplicación do tipo de imposto do valor acrecentado, IVA, superreducido á electricidade, pasando do 21% actual ao 4% por ser considerado un servizo esencial para a cidadanía. E séptima, e derradeira, bonificación a aqueles territorios que son excedentarios e que a maiores padecen as consecuencias sociais e medioambientais de producir electricidade. Neste sentido reclamamos unha tarifa galega, pois exportamos o 40% da electricidade que producimos sen recibir nada a cambio. Non queremos, en fin, que ningunha persoa teña que alumearse con candeas por non poder pagar a factura. Non estamos a pedir beneficencia. Exiximos medidas estruturais que acaben co oligopolio destas empresas. Unha normativa que remate coa obstaculización das enerxías renováveis que, ademais, supoñen unha ferramenta probada contra a pobreza enerxética. Nin sede, nin frío, nin escuridade. A pobreza enerxética mata por unha vida digna.